Cando estábamos chegando ás oficinas, tiña como un sótano e empezamos a ver salir fumo do sótano. Entonces houve xente que se arrimou, pero eu xa non me arrimei. A todo isto que viña un jefe. Viña un jefe que se chamaba, acórdame a min, Paladini, viña nun descapotable rojo. E cando viu a manifestación, bueno, pois diu a volta na carretera, escapou porque lle empezamos a tirar pedras e todo. E eu iba a seguir pa diante, íbame chegar ás oficinas, pero de repente alguén me colleu por aquí por detrás, era un tío meu, e me dixo, vámonos, pero a todo isto que chegou o Guardia Civil, chegou un teniente de Ribadavia, que era un retaco, por certo, coas pernas torcidas, malísimo, e empezouse a meter coas mulleres. De feito, algunha señora daqui maior diulle algunha patada, pero diu con unhas mulleres, quitaronlle a pistola, el non a daba soltado, meteuna aquí entre as pernas, pero a pistola non a soltaba. A todo isto, claro, a min vírome, a outros chicos e chicas daqui, e a mí meu tío arrastroume e viñamos por o monte salir aquí abaixo, e bueno, todo quedou en eso. Pero ao día seguinte veu a Guardia Civil na meu pai e dicirlle que eu era unha das que habían plantado fuego ás oficinas. Entonces, como éramos menores, todos os que fomos, pois eran 7 procesados, procesaron aos pais. E meu pai, de feito, aquela noite tuvo que ir dormir á cárcel. E como a él, os outros. Que total, despois non quedou en nada, non? Pero o meu pai non podía... Avisaron que non comprara nada, que non podía ter nada á cabeza porque tiña todo embargado. Porque estábamos procesados hasta que non salira un xuízo ou algo que non se metera a todo isto que estuvo así un par de anos, me parece que foi, agora xa non me acordo ben. Eu quería comprar unha máquina de coser, meu pai comproume igual, pero era unha aventura porque era no tempo de Franco e as cousas eran moi difíciles. Pero bueno, non pasou nada. O que pasa é que despois quedamos coa fama, a min chamame a incendiara de Castrelo. E despois meu pai co tempo, cando eu xa tiña 16 anos, casi 17, comproume unha moto, unha mobilete. Entonces eu iba a coser a Ribadavia igual. E había unha cafetería que era no centro de Ribadavia, e na terraza estaba este señor teniente sempre meténdose comigo. A incendiara de Castrelo, Pero un día tuve a santa paciencia de baixarme da moto por non dicir outra cousa, e dixenlle 4 cousas que non lle gustaron, e desde aquela acabou o seu problema.